Eu son Sarela e isto é Minuto Azul. Hoxe vou a falar sobre o codaste. Cando falamos do codaste, a que nos referimos? Bueno, pois referímonos á peza do barco que está colocada verticalmente sobre o extremo da quilla, despois da popa. E, inda que pareza que non ten ningún valor no barco, o codaste axuda a xirar. Este pode ser de distintos materiais, tanto de madeira como de metal. As orixes desta peza do barco son descoñecidos, inda que case todos os historiadores coinciden en que o comezaron a usar a principios do século XIII en mares pechados como o Báltico ou o Mediterráneo, e só en embarcacións de remo lixeiras, inda que isto foi variando co paso do tempo. Agora pasaríamos a decir como se di en distintos idiomas. Esta palabra, tanto en galego como en castelán, dise igual, codaste. En francés sí que cambia, xa que se di etambot. En inglés dise sternpost e, por último, en portugués dise cadaste.